este ano fixemos estas xornadas con así un encontro de mesa redonda, pois un pouco para saber a sensibilidade que ten en cada sector. Estaba por un lado a protección de IGPs e DOPs, que como dixen na miña apertura, penso que sería moi importante a colaboración que o CRAEGA con esas IGPs e DOPs, que podíamos facer unha promoción conxunta máis forte, máis potente, con menos investimentos. Logo, por outro lado, a distribución, a tenda, os atrancos que hai para que eses produtos ecolóxicos cheguen aos consumidores. E logo, me parece tamén un punto moi importante, que é a restauración, a hostelería, os cociñeiros, a concepción no produto ecolóxico, que metan nas súas cartas pois máis produto ecolóxico. Que problema teñen para non facelo? Queremos escoitar estas tres partes e de aí quitar unhas conclusións, pois a ver en donde podemos mellorar. Despois de que analicemos pois estas xornadas de hoy e de mañá, pois no Consello Regulador, creo que nos vai servir para tomar decisións á hora de facer promoción. Como temos que enfocar a promoción, a que público nos temos que dirixir máis con esa promoción, e tamén un pouco a que mercados pois canalizar máis o que é a produción ecolóxica.